veciña os dous solos na casa. Non tiñamos máis familia, ela dixo non falaba. Era moito de ir a misa, pero moito ela rezaba, non me cadraba. A miúdo ven comer un home de negro a casa, e o xefe da parroquia fala con Deus e non se casa. Miña nai di que ao confesa, eu escoito chiar a cama, eu son fillo cura. Día do pai non sei a quen levar os meus regalos. O padre Francisco José non quere nin miralos. Podes levar a sacristía e sacarlos na homilía, que hijo de puta. As mans a cabeza, incluso que estaba clavado. Este cura non pode estar quieto, nin este chaval calado. Ahora todos xa saberían, celebramos este día, fillo do cura. Sabían, celebremos este día.